Juan Carlos, 38 anos. Maricruz, 52. Eu creo que é un pouco a consonancia de varios factores. Todos esos estarían dentro do que eu penso que si é por eso, olha, deporte, está de moda tamén, e é unha maneira de camiñar. E máis, tampouco non sale moi caro o Camiño de Santiago, sabes? É unha forma tamén de... porque vas andando, non gastas en... de albergue en albergue, non sale caro. Podelo facer caro, pero tamén Podelo facer barato. Económico, sí que é certo. Pois de momento, nada, porque eu non notamos que haxa ningún Camiño de Santiago. Moi ben. Porque ver turistas non se ve, pasar por aí peregrinos tampouco, non se nota. Pois eu non son de aquí, pero, bueno, eu son comercial de viños e é certo que por esta zona, pois, pouco se nota, moi pouco. Home, a ver, todo é bom, todo canto... non, eu penso que sí, que sería unha boa... Eu tamén o creo, Claro. sería fantástico, sobre todo para eso. Sí, para nós, para o negocio e tal, sí. A ver, variedades de culturas e tal, millón, non? Que cada un ten o seu... Moi ben. Si viñeran peregrinos por aquí, peregrinas, que lle recomendaríades ver para que non fose solamente un pasar de largo, non? Por exemplo, que ao mellor se fixese aquí algo pois como unha especie de final de etapa e que se lle ofrecese pois ver o que hai que ver aquí en Dodros sin pasar de largo, é dicir, que temos que pararnos a ver aquí. Aquí xa as Brañas estas xa é un sitio moi tal, hai os hórreos, Alañimo, hai cousas para ver e para...